Triunfo do Rotogal ante o Cupaneguía para seguir na loita polos postos de promoción. Os boirenses impuxéronse por 1-3 nun encontro moi exixente. Fin de semana de voleibol lonxe da comarca. O Rotogal disputou o seu encontro correspondente á 20ª xornada da Superliga 2 en Gran Canarias e regresou das illas cun novo triunfo e as posibilidades abertas de poder estar na loita polo ascenso. Pero non o tivo doado, xa que o Cupaneguía plantou cara e os pupilos de Adrián Alves tiveron que tirar de calidade e bo xogo para anotarse a vitoria por un traballado 1-3. Os boirenses foron despertando conforme avanzaba o primeiro set para coller as primeiras vantaxes. Cañate, Héctor Barro, Alan Dávila e Joan Lar Figueroa foron os puntais do ataque visitante e estiveron acertados para pechar o primeiro acto en favor do conxunto do Barbanza por un disputado 26-28. O segundo período arrancou coa igualdade como protagonista ata que o Cupane colleu unha renda co 19-15. Alves pediu tempo morto para parar o parcial de 3-0 dos locais, pero os de Gran Canaria non perderon a súa vantaxe ata anotarse o set por 25-18 e igualar o encontro. O Boiro Voleibol emborcouse no terceiro acto para enfilar o encontro e evitar que o duelo se alongase. Saltaron a polo punto e colleron rápido as primeiras vantaxes ata que o marcador lucía o 13-19, pero os locais reaccionaron e achegáronse co 17-19. Alves parou o encontro cun tempo morto e o Rotogal mantívose por diante ata pechar o set por 23-25. O desgaste físico comezaba a facer mexa, pero para manter viva a posibilidade de xogar a fase de ascenso era imperativo o triunfo e levarse os 3 puntos de Gran Canaria. Juan Cañate foi o referente do Rotogal neste cuarto acto, no que os boirenses deron unha gran imaxe para impoñerse por 14-25, pechando o seu triunfo por 1-3. Agora mesmo son cuartos do grupo A, pero teñen o segundo posto a 2 puntos e faltan só 2 xornadas para rematar a fase regular da Superliga 2.